Facer unha presentación desde unha páxina en branco, sen utilizar modelos, ten dous problemas. En cada diapositiva hai que escoller os tipos de letra, o tamaño da letra e dispoñer os elementos por ese espazo en branco que hai que encher. Isto ten como consecuencia que vas traballar moito en todo o conxunto das diapositivas e, sobre todo, vas lograr un produto inconsistente estéticamente. Traballar con modelos, polo tanto, é moi útil, porque soluciona isto. Por un lado, vas traballar moito máis eficientemente e, en segundo lugar, vas conseguir un produto estético moitísimo máis coherente. Nós, na Universidade de Santiago, temos uns modelos que funcionan moi ben e imos aprender a utilizalos. Imos á páxina do SNL da USC, usc.es/SNL, e entramos en asesoramento lingüístico. Aí imos a modelos de documentos e prememos en presentacións digitais. Unha vez aí, volvemos premer en modelos de presentacións. Todos os modelos que vedes aquí, en realidade, son o mesmo coa variación de cor de fondo e de cor de letras. Se non tes claro cal elixir, escolle os de fondo branco, pois funcionan moito mellor nas diferentes condicións de luz que pode haber nas salas. Descarga o modelo, por exemplo, o branco azul en formato 16:9 e ábreo. Como ves, é un arquivo que ten extensión POTX. Acabas de abrir un modelo de documento con nome presentación 1 e sobre el é no que vas crear a túa presentación. Imos probalo. Comeza por defecto coa diapositiva de portada que imos cubrir co título A USC no século XXI. Poñemos de subtítulo, por exemplo, Apostas de futuro. O noso nome, Xamparga, e o noso departamento ou servizo Oficina de Acollida. Xa está feita a primeira diapositiva. Dámoslle a F5 para ver como queda e vemos que parece que está perfecta. O tamaño da letra encaixa, a tipografía é a adecuada e os contrastes son óptimos. Cerramos esta primeira diapositiva e imos facer a segunda. Imos crear unha diapositiva de contido e para iso vou a esa diapositiva, a diapositiva que xa me prevé un formato determinado. Aquí vou poñer, por exemplo, Santiago, nun segundo ítem vou poñer Lugo, e depois vou poñer, a modo de exemplo, algo de conclusións. Unha vez que teño xa esta diapositiva creada, vou facer unha de apartado e vou escoller esta que se chama apartado 2, porque vou introducir unha imaxe. Unha vez que teño esta diapositiva creada, só teño que, para introducir a imaxe, premer 2 veces nesta parte da diapositiva e ir onde teño eu as imaxes seleccionadas. Neste caso, un cartafol que se chama Novo cartafol e escollo esta diapositiva, esta imaxe, perdón. Acabo de introducir unha imaxe de maneira automática e aquí vou poñer un texto para que se vexa como queda. En azul, eu vou poñer Santiago, comezamos o camiño. Vou crear outra diapositiva que sexa, por exemplo, Lugo, que debe ser, por exemplo, esta da Catedral de Lugo, que está moi ben. Poñemos aquí Lugo, cidade bimilenaria, por exemplo, estamos improvisando o texto, campus cos pés na terra e 20 titulacións. E a xeito de conclusións, por exemplo, imos
escoller esta diapositiva que xa está prevista para esta. A USC unha aposta de futuro, dous campus cos pés na terra e estudo, ciencia e innovación. E agora imos comprobar como nos quedan estas 5 diapositivas. Prememos F5 e vedes que, bueno, o aspecto é moi bo, os contrastes son adecuados, a letra está ben escollida e as imaxes insírense no sitio establecido. Non hai que facer nada con elas. Xa o propio modelo, o propio modelo establecido nos modelos da Universidade de Santiago de Compostela, pois fannos que teñamos unha presentación en formato adecuado e unha presentación que en moi pouco tempo somos capaces de facer como acabades de ver.